y por la última información que está a piques de abrir, forma parte xunto coa Marina da obra estrela do goberno local anterior da cidade da Coruña. Entendemos que nesta obra gran beneficiaria foi a autoridade portuaria por ser construída na propiedade do Porto, en obras executadas por unha empresa para agasallar a empresa Copasa, que foi dado a dedo para construir non a estrutura do aparcadoiro por conta do erario público. Interese para o Porto, beneficiario e para a sudicataria. Esta obra si reflexa un clásico na Galiza, que son os destrozos urbanísticos e obras carentes de rentabilidade económica. Estamos a ver, non? Cifrouse a inversión total en máis de 50 millóns e a obra en concreto da que estamos a falar hoxe subiu de 14 millóns. Entendemos que é unha auténtica propaganda política e é escandaloso este gasto, sobre todo nunha época onde se debe investir dun xeito máis racional. Entendemos que esta obra vai a converter o Parrote, non? Que é un barrio elitista e un barrio onde parece ser que viven ricas herdeiras, non? Nun barrio que vai a destacar sobre os demais, porque entendemos que o goberno local anterior fomentaba o principio clasista, onde hai barrios onde viven veciñas e veciños que parece ser que teñen máis dereitos e merecen máis consideración que outros. Falamos dunha obra de algo máis de 1000 km entre Porta Real e o Castelo de San Antón, que soterra o tráfico, eliminando a práctica totalidade da circulación en superficie e favorecendo a expansión dos espacios peonis. Dende a Xunta se presumiu que se iba a contar con 55.000 m², pero diz que non son tales. Venderonos o aumento da zona peonil a costa de comerse terreo ao mar. Entendemos que isto é un modelo de cidade sostível? Creo que non. Esta zona da cidade sí é certo que ten a maior parte das zonas peonís e restringidas ao tráfico da cidade da Coruña. Entendemos que a nivel estético é un mar de cemento, unha zona de acceso turístico. Entendemos que a peonalización, si non se logra enterrando 4 carrís para o tráfico, senón habilitando medidas que permitan reducir progresivamente o número de vehículos que entran na cidade. Nese senso importante a implantación dun tren de cercanías tamén e aproveitar a rede existente do transporte público interurbano. Non sabemos se o túnel do Parrote vai a solucionar os problemas de tráfico que diz que ten esa zona da Coruña, non? Se falaba de un tráfico diario de 30.000 vehículos, aínda que parece ser que polas obras da Marina non pasan máis de 14.000 coches diarios. Mentras decenas de miles de automobilistas, sobre todo xente que vai a traballar, sufre grandes atascos en outros puntos da cidade. Por exemplo, non? A intersección da Avenida Arteixo co Rondo do Outeiro multiplica por 20 como mínimo do Parrote. Entendemos que a obra, que está a piques de abrir e sí que vai a facer un servizo, sigue sendo un luxo e unha inversión interesada, sobre todo non para revalorizar os bens patrimoniais da zona do Parrote. Non sabemos tampouco se se fixe un estudo, non, da media de vehículos que circula, non, polo tramo do paseo marítimo que media entre o Instituto Oceanográfico e a rotonda do barrio de Durmideiras. O que sí é moi importante e non custa tanto e é moi preciso cando se fala dunha cidade moderna e sostível é garantir a mobilidade de todos os colectivos tendo en conta as características desta cidade e en concreto da parte bella. Seguramente non serán tan vistosas e ni se lles dará tanta publicidade, pero seguramente sí mellorarán a vida de moita xente. Entendemos que, e de feito se demostrou, non, que lles deu igual cargarse non bens inmobles catalogados como era o edificio de sanidade exterior nos xardíns da antiga rada pesqueira, xa que parece ser que molestaba, non? Sabemos que o túnel si se abrirá, non, cando o Concello constate que se atopan unhas condicións óptimas, unha situación que, como xa falamos todos, está a piques de producirse. É certo que os traballos remataron a finais de 2015 e que todavía se entregou naquel momento e que se rexeitou porque había unha serie de deficiencias. Entendemos que a apertura deste túnel ten que rachar con mal hábito que abrir as presas e despois, en moitos casos, hai que pechar para solucionar problemas a costa dos cartos de todas e todos e non da empresa constructora. Hai que acreditar as correctas condicións da infraestructura e a validez dos seus permisos para utilizar a súa posta en servizo. Sabemos que no momento da súa apertura se vai a modificar, non? E se vai a reordenar o que é o tráfico na superficie, permitindo só a circulación
aquellos vecinos y vecinas de la zona do Parrote, o transporte público y los vehículos de carga y descarga. Entonces, entendemos que, bueno, que creo que sea evidente que a obra vaya a abrir, pero en unas condiciones que tienen que ser las más exitadas posibles. Gracias. Gracias, señora Fernández. Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.